A Asociación Amas de Casa de Ribeira volveu a xuntarse na súa comida anual. Máis de 300 persoas reuníronse en Chicolino tras 2 anos sen xuntanza pola pandemia. As actividades sociais víronse interrompidas en marzo de 2020 coa chegada da pandemia. Logo de case 2 anos de restriccións anti-Covid, o verán do 2022 volveu a amosar a antiga normalidade. Neste novo marco, a Asociación Amas de Casa de Ribeira puido recuperar unha das súas iniciativas tradicionais, a comida anual. Estoy rodeada de gente maravillosa. Deciros que los verdaderos protagonistas sois vosotros, que sois los socios de Amas de Casa, que me siento muy orgullosa de esta asociación. Invitaros a todos los eventos que tenemos, comentaros que en octubre empezamos con los cursos ya que tenemos en Amas de Casa, y que el día 10 tenemos una jugada de atrás y todo aquel que quiera desfilar y ir vestido de gallego, en la asociación tenemos trajes disponibles, con lo cual no tenéis más que llamar por teléfono. Quen tamén agradece o esforzo da súa directiva e do apoio do Concello de Ribeira. A cita, que se desenvolveu no restaurante Chicolino, acudiron máis de 300 persoas, entre elas o alcalde ribeirense Manuel Ruiz. É de verdad que, como decía Curi, pois un alcalde debe estar orgulloso do seu pueblo, pero no meu caso, pois podo decir que si algo valoro de Ribeira é precisamente a súa xente o que é capaz de facer. E si falamos de unha asociación, dificilmente podemos encontrar unha asociación que teña feito tanto por Ribeira no presente e no pasado como a Asociación Amas de Casa. Por iso eu felicito a todo o mundo polo papel que tendes na asociación e porque cada vez que o ayuntamiento ou mesmo unha comisión de festas fai algo, as caras se repiten unha e outra vez. Esta comida anual súmase a outras iniciativas que as amas de casa xa retomaron, como os cursos formativos ou as saídas lúdicas.